que facemos, como nos organizamos, esas cousas. Ante a cronificación da crise, está a crecer o movemento pola auditoría cidadá da débeda, o que constitúe un síntoma de que os diferentes povos pouco a pouco estamos a retomar a politización da sociedade e a asumir o protagonismo na loita para a mudanza dun sistema a todas luces social e ambientalmente insostible. Ante o fracaso das políticas neoliberais austeras impostas para pagar a débeda, en Grecia, intelectuais, parlamentarios e organizacións cidadás crearon unha plataforma pola auditoría da débeda. En Francia, asociacións e organizacións sociais e cidadás prepáranse para auditar a débeda. En Túnez e en Irlanda, as organizacións cidadás traballan nesta mesma línea, así como no Reino Unido. Por suposto, no noso país veciño, Portugal, tamén están a traballar nesa dirección, como de seguido nos contará o noso compañeiro, o que lle agradecemos moito o seu esforzo para vir a compartir experiencias. Na actualidade, existen un total de 12 países traballando por unha campaña internacional pola auditoría cidadá da débeda e tratando de mellorar a súa coordinación Está en Grecia, Portugal, España, Italia, Francia, Irlanda, Bélxica, Alemaña, Reino Unido, Polonia, Túnez e Egipto. Se o capitalismo e os problemas que están a ocasionar son globais, a resposta para ser efectiva tamén o debe ser. Isto tamén demostra que fronte ao discurso de algúns sectores enfocados á confrontación entre povos, no que se pretende culpabilizar, por exemplo, o povo alemán das políticas impostas ao sur de Europa, cada vez máis xente é consciente de que non se trata dun problema entre povos, senón dun problema entre clases dominantes e povos explotados. Fronte á confrontación, a resposta debe basearse na unidade e solidaridade. Xa no caso concreto do Estado español, en outubro de 2011, en diferentes cidades comezou un proceso de que pretendía materializar co tempo unha auditoría cidadá débeda do Estado español. Nela había persoas vinculadas á rede Quen Debe a Quen, ao 15M, a TAC, Economistas Sen Fronteiras e outros grupos e colectivos, así como persoas a título individual. O seguinte paso deuse en marzo de 2012, cando se constituíu a Plataforma pola Auditoría Cidadá da Débeda, co lema Non Debemos, Non Pagamos. A partir de aí, comezouse a traballar no crecemento da PACD e en tratar de espallala por todo o territorio. Para unha organización máis operativa, optouse pola constitución de diversos grupos que se chamaron nodos, que traballan de xeito independente, pero a vez coordinados e permanente colaboración. A día de hoxe existen varios nodos estatais: Alicante, Asturias, Logroño, Madrid, Barcelona, Tarragona, Badalona, Guadalajara, Navarra, Valencia, Galicia, Vizcaya, Córdoba, El Vallés, L'Hospitalet de Llobregat e Zaragoza, entre outros. Bueno, estes nodos podense ver na web auditoriaciudadana.net, que ali está a listaxe de nodos e estas cousas. En canto a Galiza, tivemos a primeira xustanza en outubro. Nesta reunión decidimos darnos un tempo de autoformación e divulgación polas diferentes zonas de Galiza, dado que a gran maioría de nós non eran absoluto experta no tema. Parecíanos axeitado deixar unha primeira etapa de traballo previo. Xa na seguinte xuntanza, en xaneiro de 2013, acordamos constituirnos oficialmente como nodo da PACD. Hai xente traballando nas nodas de Vigo, Pontevedra, Lugo, Ourense, Compostela, Ribadeo e A Coruña. Organizámonos con eses grupos locais, con xuntanzas periódicas a nivel galego e tamén en tres comisións ata o momento: comunicación, logística e contidos. Os grupos locais son autónomos, pero estamos todas en contacto a través das listas de correo. Os primeiros pasos do nodo foronse centrando na difusión da propia plataforma e do problema da débeda, con diversas actividades, como as que se levaron a cabo co gallo do último cumio europeo. O primordial obxectivo destas etapas iniciais é ir acadando masa crítica en torno ao carácter lexítimo da débeda. Ilexítimo. Con esta intención xurdiu a idea de organizar este foro, que pretende ser un espazo de confluencia de persoas e colectivos en loita e avanzar no vencellamento de loitas, co eixo da débeda como fío conductor das mesmas.
Como xa dixemos, pretendemos que deste foro xurdan propostas de futuro e de traballo conxunto. En como participar neste proceso, as persoas interesadas poden unirse a algún dos grupos que xa están funcionando ou formar un novo. Neste caso, existe unha lista de correo de traballo interno a nivel galego, a que se pode anotar calquera auditoriagaliza@gmail.com. A maiores, existe unha listaxe de correo específica da zona máis local, a que o que calquera tamén pode unirse. Tamén se pode seguir no Twitter @auditoriagz, e temos información de nosas actividades na web estatal, que é auditoriaciudadana.net/nodo/Galiza. Todas as reunións que temos a nivel galego como local son abertas, entón calquera persoa interesada pode participar nelas. Unha ferramenta moi interesante que tentaremos poñer en marcha son os observatorios municipais. Que é isto? Un observatorio, como o seu nome indica, é pois unha ferramenta para poder que os cidadáns podan controlar a actividade do ayuntamiento, máis en concreto o que son os presupostos. Este é un proceso que pretende ser continuo. Non é controlar os presupostos cando saen, opinar deles e xa está, non. Isto é ter nunha web os presupostos, pero non no formato clásico que son os presupostos. Os presupostos públicos no BOE é algo un pouco unha entelequia, algo que entende só a xente que o fai ou están xa feitos dunha maneira pouco clara. Por exemplo, descarreguei agora mesmo, descarreguei un exemplo dos presupostos en Santiago, é unha parte. Como se pode ver, bueno, enténdese un pouco, pero é unha cantidade de números que ninguén vai mirar. O fin é moi difícil. O obxectivo disto é que na plataforma hai a xente que coñeza un pouco isto, que se informe, e cando saen os presupostos facelos accesibles pola xente, que a xente poda interesarse por eles, en que se invirte o diñeiro, non é? Entón, por exemplo, xa se fixo no Ayuntamiento de Tarragona, ali en Cataluña, un isto mesmo de coller os presupostos e facelos que se podan ver, facelos máis accesibles. Isto é moito máis entendible, non? Os ingresos, os porcentaxes, aquí non se ve ben, pero ingresos directos, ingresos indirectos, un desglose das cousas, non? Entón, isto sería interactivo. Se hai ingresos, gastos, e, por exemplo, aquí, se estivéramos na web, isto son pantallas fixas, non? Se estivéramos na web, pulsaríamos aquí no 37% este, que é gastos corrientes de bienes e servicios. Entón, sería isto, que tamén está desglosado. Entón, queda claro que, tendo isto, a xente xa podería curiosear. Ou, pois, alguén é afectado por un destes presupostos, ver que por que lle dan tanto diñeiro a esta partida ou a esta non, ou prometeron tanto diñeiro a esta partida e agora non. Un control da sociedade dos presupostos que eles aproban. Pero isto sería, digamos, de nós ou do goberno cara aos cidadáns. Ou unha parte moi interesante do empoderamento, que é unha cousa que pareceme moi, moi interesante, que a cidadanía comece a sentirse é parte da situación. Non é que os gobernantes fagan o seu, eu podo me queixar ou non, pero nada máis, non. É facerte partícipe do uso do teu propio diñeiro. Entón, eso está pouco utilizado, pero ten que mellorar. Entón,
Esta sería unha ferramenta para iso, que a cidadanía dixera o presuposto para asfaltar esta carretera onde foi? Porque non están os presupostos, dixeran, entón é unha consulta que faría o cidadán. Sería moi complicado que un cidadán faga unha consulta ao ayuntamiento, ten que pasar uns procesos, esperar a que saia a resposta e tal. Con este observatorio sería o propio observatorio tramitaría iso. Entón, un cidadán quere saber ese caso concreto, o pasa a través da web, con formulario moi sinxelo, e é a propia plataforma a que se comunica co ayuntamiento e espera a resposta. E sería neste caso, por exemplo, isto é un exemplo, hai unha solicitude, cando foi feita depois administradores da plataforma van engadindo comentarios. Xa pasou o tempo suficiente, vamos volver a tramitalo. Digamos que a plataforma xestiona iso, os resultados quedarían ali públicos tamén. Entón xa sería un saber común, unha maneira de controlar o que fan os políticos con o noso diñeiro. A min pareceme algo moi potente que sería un primer paso para que a xente se dese conta de que non pode estar esperando a que falle fagan todo os demais, porque así nos vai. Se o fan os demais, xa vemos o que pasa. Entón, esa é un pouco a ferramenta. Está en proceso, aínda non está implantada. En Cataluña xa comezaron, bueno, van a remaquetar e tal, pero o básico máis ou menos xa está. Entón, a ver cuántos meses tarda, pero queríamos empezar a implantalo aquí e a ver como funciona, a ver se hai participación.